Os xardíns Valle Inclán, a Praza Alcalde Segundo Durán e o Parque do Castelo volverán ser de titularidade municipal. Así o acordaron Portos de Galicia e o Concello da Pobra nunha recente reunión para avaliar a delimitación daqueles terreos que, pese a pertencer a dominio público portuario, presentan un uso veciñal e non son necesarios para a actividade profesional do porto. A idea era, se plantexaba sobre todo a posibilidade de revertir determinados espazos, en concreto o espazo que ocupa a Praza Manuel II Durán e a Alameda, pois revertilo que é o Concello. A verdade é que a entrevista transcurreu con normalidade, con moi bo ambiente, moi boa disposición por parte de Portos, e chegamos a plantexar unha posibilidade a parte deso, do que nos ofrecía Portos, que era tamén revertir o que é a carretera do semáforo, o sea, o vial do semáforo que divide o que é a Alameda ca Praza Segundo Durán. Entón, nos interesaba porque nun futuro ao mellor nos plantexamos a posibilidade de facer un espacio, darlle continuidade a todo ese espacio. Non puxeron absolutamente ningún problema chegamos a ese acordo facilmente. A proposta consensuada en base aos criterios técnicos ratificados pola FEGAM deberá ser aprobada polo Consello da Xunta e posteriormente polo Consello de Ministros. Os terreos serán revertidos primeiro ao Estado para a súa posterior transferencia ao Concello da Pobra. Por parte de Portos queren levar esta primeira fase de varios concellos para revertirlles toda esa parte, todos eses espazos. En febreiro, creo que era, plantexaron facelo en febreiro, vai a administración, todo eso pasaría á Administración Xeral do Estado e despois a Administración Xeral do Estado o revertiría xa definitivamente ao Concello, en este caso ao Concello da Pobra do Caramiñal. Unha vez se faga efectivo o traspaso de competencias, suporá importantes vantaxes a nivel municipal, posto que axilizará os trámites administrativos para calquera intervención sobre a zona afectada, evitando os permisos que requiría ata o de agora.